César, unha das súas accións políticas foi doar parte do seu soldo, primeiro ao partido e despois a entidades sociais. Explícanos as súas razóns. Ben, nós presumimos dunha cousa que é coherencia e tentamos de mantela en todas as instancias, en todos os lugares, en todos os foros. Nós, nestas eleccións, que xa estaban municipais, por suposto, estou falando, que xa estábamos nunha situación de crise enorme, moi grave xa, unha das nosas propostas que levábamos era que a clase política tiña que ser a primeira en dar exemplo. E nos propoñíamos unha reducción do 25% de todos os salarios dos cargos públicos. Parecíanos algo básico que non iba a ser a solución dos problemas, porque obviamente é unha cantidad económica, falando en cifras macroeconómicas, non teñen un gran significado, pero sí que é un mensaxe claro á cidadanía en el cual decir, nos estamos para servir, non estamos para servirnos. Eso parece algo fundamental. Así o propusimos durante a campaña electoral e no primeiro pleno onde xa tuvimos voz, que foi no de organización do Concello, foi o primeiro que propusimos. Como é obvio, ninguén quiso facerse eco desa proposta. Entón, bueno, pois nós, claro, non temos a capacidade para poder, por número de votos, pois sacarla adiante, pero o que sí que estuvo claro que no momento que finalizou o ano, pois por un acto de coherencia, se o que estamos propoñendo é reducir o 25% o salario dos cargos públicos, o primeiro que teré que reducir ese importe pois son eu mesmo, e foi o que fixen. E además quero deixar tamén unha cousa clara, no seu momento, como voceiro municipal, o que sempre pasou é que os voceiros tiñan dedicación exclusiva, con un importe económico suculento, moi suculento, pois rozando os antiguos 10 millóns de pesetas anuais. O primeiro que fixe na primeira rolda de prensa que dimos unha vez, pois para nos gañadas as eleccións, porque entrar en María Pita foi un fito histórico, pois foi inmediatamente anunciar a miña renuncia expresa a ter esa dedicación exclusiva, a miña renuncia expresa a cobrar do horario público por ser pois un representante político e a miña intención de manter o meu posto de traballo para demostrar que se pode facer política e se pode seguir traballando. Teño que recoñecer que a día de hoxe é difícil compaxinar todo, porque son 14 horas diarias as que o corpo ten que estar aí e a verdade que acabas canso, pero a realidade é que foi un motivo de coherencia e de lógica e además intentamos con isto transmitir un mensaxe ao resto da clase política de que se deben hacer este tipo de iniciativas e, sobre todo, algo moi importante, transmitir unha mensaxe á cidadanía do que estamos falando antes, de que outra política é posible e de que non todos os políticos somos iguais, que hai políticos dunha maneira e hai políticos de outra maneira. E con todo isto que queremos decir é que non é o mismo votar a uns que votar a outros, porque uns van a facer un tipo de políticas e outros van a facer outro tipo de políticas. Uns ten máis honestidade, outros ten menos honestidade. Uns ten máis principios e outros ten menos principios. E dentro deso animamos a cidadanía a que sempre, cando haya unha cita electoral, participe según a súa ideoloxía, según as súas ideas, que participe e que vote, e que además faga pois un traballo democrático pois de control sobre o que están a desenvolver os distintos partidos políticos e que castigue co seu voto a quen non o fai ben. Unhas veces se pode votar a un, outras veces se pode votar a outros. Penso que hai un ábaco suficientemente grande de partidos hacia un lado ou hacia outro, que non hai que caer no bipartidismo, porque eso é debilitar o Estado de Dereito, debilitar a democracia, e que voten, porque non é o mesmo. Eso está claro e o estamos a demostrar. Non somos novos na política municipal, é a primeira vez que Esquerda Unida entra pois en María Pita, pero penso que estamos demostrando con nosto tipo de actuación, pois outra vez digo o mesmo. Encántame además ese eslogan, eu xa lle dixen a los compañeros que os vamos a repetir todos os anos. Outra política é posible. Nova Galicia Banco, mesmo estando nacionalizada, está en perigo. O Banco Pastor fóisenos absorbido polo Banco Popular, periga, xa que logo a condición de capital financeira da Coruña en Galicia e mesmo en España. Cree que somos conscientes da gravidade desta situación, do que está pasando e do que pasou?
somos conscientes, se falamos da clase política, por suposto que sabe o que está a pasar. Se falamos da cidadanía, desgrazadamente non sabe o que está a pasar. E o que está a pasar é que estamos perdendo o noso Estado democrático de dereito en mans dos banqueiros. É triste, pero o vimos en Grecia, o vemos na propia Italia, que al final non están gobernando quien democráticamente o povo, os cidadáns elixiron, sino que están gobernando tecnócratas que os puxeron ali os poderes económicos. Esa situación tamén a estamos a vivir a España con claridade. En relación ao noso problema xa máis territorial, a desaparición destes bancos que tiñan unha clara componente galego, é algo que nos viñamos denunciando dende que comenzou o proceso de fusión. Cando empezou o proceso de fusión das caixas, nos temíamos o peor. Falábamos de que eso iba a acabar na bancarización. Non é que acabase na bancarización, é que acaba na bancarización e na pérdida de toda a identidade nacional das distintas entidades financeiras. E todo isto, como se podería solucionar? Ou cual é a solución a todo isto? Porque, claro, todo isto ven incluído dentro de que sexa unha banca máis con unha entidade máis nacional ou menos, a realidade é que nestes momentos a banca, xa de un tipo ou xa de outro tipo, non está deixando fluir o crédito, non está deixando recuperar a economía, que ese é o punto fundamental. Unha empresa, se está afogada económicamente, é imposible que se poda reactivarse. E se unha empresa non pode reactivarse e outra tampouco, eso é unha cadea que o único que conseguimos é ter máis desemprego. Dende logo é unha situación crítica. E por que se dá isto? Pois nós o temos claro, porque en ningún momento o Estado debeu perder o control sobre as entidades financeiras. E a realidade é que non só perdeu ese control sobre as entidades financeiras, sino que a día de hoxe son as entidades financeiras quen está a controlar o Estado. Esa situación é obvio que é de desastre. Por qué? Porque nun sistema capitalista como o que vivimos, está claro que hai unha máxima. E a máxima de calquera empresa, e non digamos nos banqueiros, é obter o máximo beneficio. A conta de que? A conta de todos e de todas. Por qué? Porque é a base, é o axioma do capitalismo. É unha empresa o que ten que facer é obter beneficios. Pero beneficios a longo prazo? Non, beneficios a este ano, porque teñen que ir ao Consello de Accionistas. Cal é a solución que propón Esquerda Unida dende fai tempo? Nós necesitamos ter un instrumento que nos permita a economía productiva fluir o crédito. E como se pode conseguir eso? Pois pódese conseguir con unha banca pública. Que unha banca pública o único que significa é que é unha banca que non ten ánimo de lucro, que o único que está aí é para reactivar a economía, para que fluixa o crédito para quen o necesita, ou sexa, para os emprendedores, as pymes, as cooperativas, os autónomos e as familias, e de esa maneira reactivar a economía. Xa está ben de que moi poucas persoas da nosa poboación dominen totalmente a toda a cidadanía. Pois fai pouco falábamos, asustábamos sobre a grave problemática das presubilacións de algúns directivos dunha caixa que está nestes momentos esquilmada. Como é posible que unha cidadanía permita iso? Eso se ten que revertir. Sin embargo, non temos en estes momentos ningún instrumento legal para poderlo revertir. Algo está fallando, temos que mirarlo todos e todas, e temos que, unha cousa moi importante, comprobar, a xente ten que darse conta que está nas súas mans cambiar esta situación. Está nas mans de todos e todas cambialas. Outro dos problemas da Coruña é, sen dúbida, o comercio local. Que se pode facer cando a cantidade de centros comerciais que hai na Coruña, como Marineda City, por exemplo, están provocando quizáis unha desertización da cidade co peche do pequeno comercio? Unha das situacións máis graves da nosa cidade está vendada por unha pésima política económica no sentido precisamente do pequeno comercio. E por qué? E por que sucede isto? Pois por unha cousa moi sinxela. Outra vez atopámonos con un modelo productivo que colapsou, que era o modelo productivo do ladrillo do formigón, o modelo productivo da especulación, e precisamente os grandes centros comerciais danse moi facilmente a todo isto, ladrillo, formigón, especulación. Os poderes públicos facilitaron precisamente a estas grandes empresas que son as que construyen estes centros comerciais, precisamente facilitaronlle, por ese movimento especulativo. Que sucede? Que Coruña ten a maior densidade de centros comerciais de España.
Diante desta situación, o pequeno comercio o ten moi difícil. Propostas de Esquerda Unida os verdes para reverter esta situación? Bueno, a primeira é fundamental. Temos que reactivar a cidade como a cidade dos barrios. É fundamental que recuperar a tradicional vida de barrio coruñesa, algo que xa estaba perdido, temos que recuperarlo. E como? Bueno, pois dotando aos barrios das infraestructuras, das actuacións, tanto culturais como artísticas necesarias, para que a xente volva a vivir no seu barrio. Se a xente desenvolve máis tempo da súa vida no seu barrio, se ten actividades lúdicas que lle enchen, pois hará a vida no barrio. Se fai a vida no barrio, volverá a utilizar o pequeno comercio, porque o pequeno comercio é realmente o motor económico da nosa cidade, porque as grandes áreas comerciais teñen un problema moi grave, además. Actúan como chupóns da economía local, no sentido de que collen os aforros dos coruñeses e coruñesas, que vamos a comprar esas tendas, e eses aforros non os reinvirten no ciclo productivo da nosa cidade, sino que o collen e inmediatamente os levan ás súas sedes que están fora da nosa cidade e fora de Galiza, e non só iso, é que logo non as revirten en economía productiva, sino que vai a la economía especulativa. Por qué? Porque dá máis rendementos, con lo cual, se o que queremos é desertizar unha cidade, o mellor que se pode facer é o que xa fixeron, enchela de centros comerciais. Retiran os nosos cartos, márchanse para fora, os pequenos empresarios pérdense, as PEMES pérdense, os autónomos pérdense, e aqueles postos de traballo que estaban máis ou menos asegurados convértense en precario, o sea, en traballo precario e temporal, o peor. Xa non temos tempo para máis, César, moitísimas grazas pola súa presencia esta noite aquí con nós. Nos regresamos o mércores que ven, xa saben, ás 11 da noite, con Xosé Díaz, o fillo de Isaac Díaz Pardo. Sin rodeos.